Moi boa tarde. A ver, que xente anda por aí, quen anda por aí, non vexo que haxa ninguén. Ao mellor tuvestedes moito que facer porque fai un temporal de medo. Moito vento. Agora aquí empezou a chover e non vexo xente. Eu cando non hai xente así rápido puñome nerviosa porque penso sempre que fixen algo que non debería. Non, sí que hai alguén, hola Monse. Sempre penso, mimá, pois xa fixen algo mal, pois aquí teño dos chats porque se non vexo ningún preocúpame. Estás aquí, bueno, vale, xa somos dúas. Sendo dúas xa non vai a ser un monólogo. Bueno, sí que é un monólogo, porque a que fala son eu. Pero ti falame igual, Carmen tamén está por aquí, ves que éramos máis xente. Pois eu non sei por que sempre penso, xa fixen algo mal. Fixen algo que non tiña que ser, xa somos tres, di Carmen. Hello, Teyaki Durocana. Hola, Celi de Extremadura, moi boa tarde. Celi de Extremadura sempre me escribe na radio. Moitísimas gracias, Celi. Dende Ribeira Conchubio, Mari, aquí tamén. A verdade que se aguantou bastante ben. Pero sí que hai un montón de xente. Moi ben, hola, que tal? Ide pasando todas. Moi boas tardes, desde Burela, desde o Jaliñeiro, desde que é máis por aquí, saludiños, buenas tardes, boas. Se me estaba tardando, que se aburría Cristina, dios mío. E logo non calcetas, Cristina. Ou non faz outra cousa, máis que esperar, porque é aburrido, claro que é aburrido, se tens que estar a esperar. Desde Santiago, Liña, Xavier, que tal? Desde Santiago de Compostela. Aquí, encantada de volver a verte. Antonia, que tal? Canto tempo, Antonia. Guerrero, que tal? Sinus, que eu fun a do tronco. Non me digas! Que guai! Bueno, vou a poñer a xente en contexto, porque ao mellor non saben de que estamos falando. Non se pode salir da casa, que imos a voar. Aquí tamén, calcetando, ves? Eu non sei calcetar, Margarita, pero... Pois o que quería dicir, idelle dando ao me gusta, que só hai 30 me gusta, son de 100 personas aí, dios mío, que non se vos olvide, dadelle ao me gusta, non costa cartos, só costa o intento de querer facelo, e nada máis. Pois os jueves traballo na Radio Gallega, no programa A Tarde, con Antón Rebollido. Sempre chego ali e hai un montón de whatsapps que me mandades, que me manda a xente, e como é un número de teléfono de WhatsApp, podedes mandar audios, podedes mandar fotos, a foto ca consulta que queredes facer, e a min famas chegar. Cando vin o tronco de suculentas de Celi, namorei, bonitísimo, o sea, superou a maestra en todos os aspectos, hasta no sitio no que está é idílico, así como de fondo de un patio moi chulo, e o tronco genial, chulísimo, Celi. Non me podía gustar máis ainda que o fixera eu. Sabes que podes aproveitar agora no inverno, ir a coller un pouquiño de musgo deste que hai polas beiras dos camiños, que ao final van a limpar, non se pode coller musgo do monte, pero así dos camiños que vayan a limpar ou dun tellado, e poñerlle musgo, porque agora no inverno prende ben, e vaise xa a agarrar a todo o tronco, queda moito máis bonito. Nusca, pregúntanos Margarita Mato, como podo conseguir os bichiños para a vermicomposteira? Os bichiños. Unha vermicomposteira cría bichos ela sola. Non fai falta que lle poñas bichos. A que te refieres? Os bichos que van á vermicomposteira ou as miñocas, as bichocas, as lombrices, a lombriz californiana. Leoche, Margarita. Bueno, e se non, pois contesto igual as dúas opcións. Como podes conseguir os bichiños? As miñocas, vale. Gracias, Margarita. Pois as bichocas danse moi ben. Calquera persona que teña unha vermicomposteira non vai a ter problema, a non ser que te leves mal, pero non vai a ter problema en darche un puñadiño delas, porque un puñadiño delas, como un yogur cheo delas, chegaríache para unha vermicomposteira, porque en nada reprodúcense moitísimo. Seguro que a xente non ten problema en darcha. De todos os xeitos, se non tes como conseguila, a través de internet encóntrase de todo, podes comprar calquera cousa. Busca por
lombriz californiana. Non é que sea de California porque hai polo mundo enteiro, pero ten unhas características moi especiales para traballar en unha vermicomposteira. Entre outras cousas é que lle gusta estar en comuna, é a única lombriz que lle gusta estar en comuna, que viven así, todas apiñotadas. Podeslle poñer unha masán para comer, podre, e cando levantas esa masán dali uns días, podes encontrar xusto no sitio de unha masán, debaixo da masán, podes encontrar, pois, ben 200 lombrices, todas xuntiñas, criando, procreando, poñendo ovos e comendo, todas no mesmo sitio. E a lombriz normal, a que temos aquí, a autóctona, a que encontrades cando levantades unha pedra que leva tempo pousada no mesmo sitio ou así, esas lombrices, unha que non lle gusta vivir na superficie, teñense que enterrar, viven ben no fondo, e non é como traballa unha vermicomposteira, que ten que estar sempre todo a derriba. E outra que non lle gusta vivir en comuna, nunca verás máis de 2 lombrices xuntas, a non ser que sexa para xuntarse, pero as lombrices normales daqui, as que temos aquí, pois non se dan nunha vermicomposteira, non valen para vivir en cautiverio. Entón, pois eso, non me aparece para darlle ao me gusta. Rosa, en algún sitio vas a ter 3 puntiños. Eses 3 puntiños, se os clicas, sin medo, porque non vas a aceptar ningún pajo do banco, nin vas a dar os teus datos, nin nada, en algún sitio da pantalla tes 3 puntiños. En eses puntiños, en algún sitio, tes que encontrar darlle ao me gusta. Busco que está por aí. Rosa, nos 3 puntos de arriba, ves, a che di Carmen tamén. Cando se pode empezar a sementar os tomates e os pimentos no semilleiro? Moi boa pregunta, Cris, Xián, porque en nada estamos nas Navidades. O sea, que a temporada de verán, que parece que foi onte, xa vai a ser mañán outra vez. A vida pasa moi lixeira. A pregunta que nos fai Cris, a verdad que é superinteresante, porque é importante sabelo se gardastedes as vosas sementes. Non vos podo dar unha fecha, nin quen. Se vos dan unha fecha exacta, non vos están asesorando ben de todo. Hai que tomar unhas precaucións e pensar. Porque non en todos os sitios se pode plantar cando planto eu. Por exemplo, porque vivo na beira do mar. Por exemplo, a xente que vive no interior, en Ourense, en moitos sitios de Lugo, non tan separado da costa tamén, fai unhas noites moi frías, ou xea, ou hai neve. E se se dá calquera desas 3 cousas, aí nese sitio non podedes empezar a plantar pimentos nin tomates fora na intemperie, non podedes empezar a plantalos como aquí, en marzo, por exemplo. Ao mellor tendes que esperar a finales de abril ou a maio. En Ourense, ao mellor tendes que esperar hasta maio, case incluso, sin problema, para empezar a plantar tomates. Entón, recapitulamos para atrás. O tomate, desde que botas as sementes na terriña, no teu semilleiro, non? Sea a intemperie, sea nunha solaina, dunha ventana ou nun balcón, onde queiras botar ti as sementes, onde teñas a costumbre de botalas, desde que botas a semente do tomate hasta que está para transplantar, para collelo, é dicir, pois este vai aquí neste sitio, poden pasar entre 2 meses e medio, 3. En 3 meses podes ter xa a planta perfecta para plantar. Entón, cando tes que botar as sementes na terra, pois calcula para atrás. Normalmente ti, cando plantas os tomates na túa terra, se os plantas en marzo, telos que plantar a finales de diciembre. Se os plantas en maio, telos que plantar en xaneiro. Se os plantas a finales de maio, terálos que plantar casi en febreiro, porque as plantas non poden botar no semilleiro máis do debido, porque se volven plantas vellas, quedan sin nutrientes, quedan sin terra. Normalmente botamos menos terra, o sea, terra necesaria para formar unha planta, pero non para que siga dando frutos, se reproduza, siga crecendo. E se unha planta bota demasiado tempo moi xunta con outras plantas, porque aínda non está o tempo axeitado, imagínate que sementes os teus tomates a finales de diciembre ou a principios de xaneiro,
é que non podas leválos para a horta hasta maio. Iso é moitísimo tempo para que a planta estea no semilleiro. E claro, non podes levar para fora porque sabes que che vai a morrer, porque ainda fai moito frío, ou porque chove demasiado, ou porque na túa terra ou na túa horta fai unhas temperaturas moi baixas. Entón, tens que calcular, pois, máis ou menos 3 meses, en 3 meses, pois, plántala os 3 meses anteriores. No caso, eso estou falando, por exemplo, de tomates. Lechugas non tens que esperar tanto, pois con un mes antes xa está, e incluso menos se lle vai ben. Por exemplo, berenjenas e pimentos son as dúas plantas máis tardonas para estarem listas para trasplantar. Falle falta polo menos 4 meses, un mes máis mínimo que os tomates, mínimo, porque son como máis tardonas, non é que tarden moito en salir as primeiras dúas folliñas, que se chaman cotiledóns, que os cotiledóns non son máis que a matriz da semente, para empujala para arriba e empezar a salir. Do medio dos cotiledóns vai a salir a planta definitiva, digamos. Entón, no caso das berenjenas e dos pimentos, tarda pouco en salir a planta, pero en desarrollarse hasta que está para trasplantar, tarda moito máis, moitísimo máis. Entón, calculade para atrás, dependendo de cando vayades a plantar, pois implantades en abril a primeiros de xaneiro, se plantades en maio, en febreiro, e ide calculando así, máis ou menos. Que máis se pode plantar, non sei, os alquequenjes, por exemplo, xa se poden plantar agora en diciembre, se os tes en quente, ou sea, na túa casa ou nun invernadero que non lle dé moito frío, para telos despois xa en febreiro ou marzo para levar para fora. Sempre cando non faga neve, porque senón hai que esperar un pouquiño máis. Pero, por exemplo, o alquequenje é unha planta que, aínda que estea nunha maceta, teña as raíces cosificadas a ese sitio, a ese espacio, e teñan que empezar a espirilar un pouco e o sustrato non lle dea de comer, non é que lle faga mal á planta. Pero un pimento, unha berenjena ou un tomate fanse vellos. Por que? A explicación é simple, porque as plantas, calquera, estou falando de plantas ornamentales, plantas de adornar, plantas de flores, plantas de comer, calquera cousa. Se a planta é unha planta que vai a durar varios anos, ten como crecimento máis non lento, senón como paulatino. Dalle un pouquiño igual estar nun sitio pequeno, no que non quixera estar. Pero cando é unha planta que o seu ciclo de vida son solo 6 meses ou 7 ou 8, todo máis, quero dicir, desde que as sementas hasta que morre un tomate, en agosto ou setembro xa se acabou. Se a plantastes en febreiro, son 8 ou 9 meses. Entón, esas plantas sufren moito porque siguen facéndose vellas. E se lle pasa un mes ou 2 máis nun semilleiro así de pequeniño, volvese vella, eses 2 meses sigue como tendo a edad que ten que ter. Entón, faise vella en un sitio pequeno, e cando a plantas na terra non lle dá tempo a expandirse, a salir en toda a súa plenitud. Por iso que nos semilleiros as plantas teñen que estar o tempo que teñen que estar, o necesario, o xusto é necesario. Entón, os tomates, empezo, por exemplo, pimentos e berenjenas, a primeiros de xaneiro os estou plantando. E se son tomates hasta febreiro ou así poden esperar, pero tranquilamente, porque nasen ben. Ademais é unha planta que é unha solanácea, bueno, tamén a berenjena é solanácea, pero tardan como máis en salir. O tomate, cando a plantas, ti ao mellor sementas a primeiros de xaneiro, fixolle moito frío, e plantas outro en marzo, e ao mellor van ao mesmo nivel de crecer, porque o caloriño axúdalle moito. Hai a plantas que se sinten moi beneficiadas porque lle dé o caloriño. Entón, ao mellor, plantas unhas en xaneiro e outras en marzo, a primeiros de marzo, e igualanse en crecemento. Vamos a ver acá. Nos 3 puntiños de arriba, esa che parece un me gusta, eso. Vos ide dando a me gusta, por favor, que son de 177 personas. Eu teño aquí 119 me gusta solo. Ide dando me gusta.
Dinos aquí, Yolanda, que a nosa, eu comprei as lombrices en Amazon, fai 15 días. Me imagino, Yolanda, se non che importa, dínolo, me imagino que che serían carísimas, pero carísimas. E che mandarían moi pouquiñas tamén, porque unha vez miraras para unha persona que me preguntara e dixo, non é tan difícil, quero dicir, a ver, e puxen tamén en internet comprar lombrices californianas, e se me apareceu un momento, pero eran carísimas. Pô, ben que se reproducen, o sea, para min, un produto caro, ben pagado, é un produto que costa moito levar adiante ou costa moito recollelo ou o seu crecimento é tan lento ou é unha especie moi rara. Esas cousas teñen que ser caras porque son como máis exclusivas, non? Pero algo que se dá super ben e que se reproduce con unha facilidade increíble, pareceme mentira que teñan un precio tan caro, tan desorbitado. Entón, buscade ben, non confiedes na primeira cousa, esta rapaza comprounos en Amazon, comprounos en Amazon e xa lle chegaron. Pero non busquededes que a primeira que encontredes, o sea, idelle dando para arriba ou buscade un filtro que poña máis económico, porque as miñocas van a ser as mismas, quero dicir, se che poñen que che mandan 80 miñocas, dá igual que sean 80 deste tamaño que deste tamaño, porque crecen moi rápido. Entón, mirade, insistide, porque véndenas demasiado caras. E pasa o mismo aos alquequenjes, aos fixales, aos farolillos, ou como lle chamedes, non? Chuchúas, creo, uchuvas, creo que chamades por Argentina ou así. Danse tan ben, a ver, para min é un fruto riquísimo, pero que se dan tan ben que non entendo, aínda hoxe en día non entendo por que teñen ese precio tan desorbitado. Eu non sei en Argentina, Colombia, non sei o precio que teñen se as vas comprar ao supermercado, que non sei ni se as hai, pero aquí unha bandexiña así de pequeniña, así, pouco máis que 2 paquetes de tabaco xuntos, así, non é nada, por este alto, que non chegan a ser nin 50 gramos porque non pesan nada. E ao mellor valenche 2 euros ou 2 euros e pico. Estou falando de gramos, de 50, 100 gramos non son nin de coña que va. E teñen un precio carísimo, o sea, o kilo a 20 ou a 30 euros ou a 40 euros. Ma madriña, nin que foran percebes, pero así. Yolanda, eu comprei as lombrices en Amazon fai 15 días. Ola, Nusca, vexo os teus vídeos, me gustas moito, como explicas todo referente á horta. Moitísimas gracias, Loli Vázquez. Benvida ao meu canal, espero que non te marches sin suscribirte, porque tamén é totalmente gratuito, é gratis, total, e a min axúdame moito ter suscriptoras, o sea, persoas que estean suscritas ao meu canal. Nusca, por que cando abrimos un pemento hai outro nacido dentro? Porque as sementes teñen humedad dentro do pemento e ás veces reproduce. A verdade é que buscando, se teño que buscar unha explicación lógica, pois non o sei, pero a ver, pasa con todo. Nunca abristedes, por exemplo, un limón e xa había dentro do limón unha cuña que estaba aberta e xa tiña unha pequena plantiña, incluso xa con 2 follas. Iso é porque, non sei, pois, de alguna maneira, ese fruto foille moi ben e querse reproducir e fai eso, e fai que as súas sementes germinen dentro do propio fruto. Eu teño-me encontrado moitas veces. Unha vez encontrei un limón dentro de un limón. Eso xa foi espectacular. E foi na máis abrilo e había como a parte amarilla, a parte blanca, o limón e no medio, así contra un lado, había un pequeniño limón nascendo. Era como era mal feito tamén. E o limón de dentro non tiña como outro limón as vetiñas e as pesetas cheas de cousiñas cheas de ajo, non, era como unha cousa todo cheo de pan blanco. Pero ás veces pasan esas cousas, que queres?
Boas noites, dadelle o like. Facedelle caso a Marisol, porque Marisol sabe destas cousas. Estamos dicindo que lle dades ao me gusta, porque son des 200 personas. Aquí dinos, espera que me caen as gafas, Dios mío. Meli, hola desde a Coruña City. Coruña City, de la Capi. Gracias, Nusca, polo consello. Non sei cal foi o consello, pero de nada, Xeli. A verdad que extrañame moito que aquí non haxa chats novos. Xa me parecía a min. Non sei que foi o que pasou, estaban os chats quietos. Tocolle sin querer, quedan aí parados, quietos. Son carísimas, danse como as ortigas, pero son ricos, son moi ricos, pero verdad que non ten sentido o precio ese que teñen. Que va. Ostras, como sopla aquí no Galiñeiro. Tamén aquí sopla moito, aquí. E máis empezou a chover, o sea, vento e chuvia. Doume pena non ter plantado un repolos que fun comprar hoxe a Padrón, pero, bueno, plantareinos mañá nun escampo. As plantas dos tomates que deixei na terra para o ano morreron todas, o normal. E, por outro lado, decirche que os tuven que tirar cos búlgaros, porque non se me facía o kéfir. Ai, Monse, mira, non sei, Monse, eres a que me... É que, mima, dos nódulos hai tantas dudas. É tan doado engañarse, facer as cousas mal, aínda que non queiras, pero é tan fácil a solución que me dá rabia que tuveras que tirar os nódulos. Ti eres a persona que me escribeu estes días que lle poñía leite de cabra? Monse, fálame, Monse, que estou pendiente. Dá moita rabia que tuveras que tirar os nódulos, porque estou segura que tiña solución, Unha caixiña andan con 5 ou 6 euros. Madre mía, o sea, en Suiza, un saludo, sempre vexo cando foi. Madre mía, 5 ou 6 euros, unha caixiña así, que non son máis que 100 gramos. Aquí son máis caros, madre mía, pois vou terme que poñer, eu engañime de profesión, teño que poñerme a plantar alquecanjas e vendelos, porque, coidado, é un negocio, se queredes emprender un negocio, recoméndovolo totalmente, A ver, se nos marchou, porque non debeu de aquelarme a pregunta. Hola, desde Aldán, hola, que tal, María del Carmen? Nos areeiros é terrible, nos areeiros na beira do mar. Na beira do mar, Monse Otero, si son a mesma, pero cambiastes o leite, ao final puxesteslle leite de vaca, normal. Porque vos vou a contar que Monse poñíalle aos nódulos un leite de cabra comprado e cortábase o leite. Eu digo que eran moitísimos nódulos, eran moitísimos, porque cando vin a cantidade de nódulos comparado ca cantidade de leite, se me din conta que eran demasiados. Pero ainda encima, o leite que lle poñía, ela compraba do millor, ou sea, compraba un leite bo, fresco, de cabra, pero cando me mandou unhas fotos, que dixen, mándame fotos do leite ese, e poñía en ingredientes, poñía leche de cabra, non era de cabra, creo que sí, e poñía que tiña un código, poñía como contiene 300, non sei, bueno, non sei que poñía, tal, e fui mirar a internet que era eso que tiña o leite, dixo, logo, desde cando lle fai falta un ingrediente ao leite fresco, quero dicir, para que lle poñen? E fui mirar a internet, e internet, ao momento, xa me puxo que eso que era un corrector de acidez, para corregir a acidez da leite. Se alguén colle leite de cabra, ao mellor é porque lle apetece que teña acidez, ou porque lle gusta ese leite. Non fai falta que lle botedes un corrector de acidez. E claro, os nódulos, o kéfir, é ácido, por naturaleza, é a súa maneira de vivir e de sobrevivir, e de comer e de alimentarse. O seu medio é un entorno ácido. Entón, claro, co leite de cabra, ao ter ese corrector de acidez, tamén podía ser non, tamén non era, afectáballe ao bo proceder dos nódulos, pero, bueno, tirou a toalla, me caches na mar. Hola, Nusca, os arieiros, terriblemente o que fai, hola, desde Aldán, si, son a mesma. Como podo facer con un limoeiro pequeno que non dá medrado? Parece de plástico. Que podo facer? Carlos, canto tempo ten o limoeiro? Dame datos, porque senón non sei dicirche. Ainda así, gustaríame saber se cando plantastes o limoeiro, ti comprastes o limoeiro.
porque este é un error tamén bastante común, non nos damos conta, facémolo sin darnos conta, é un error moi común. Hola, de onde eres, amiga? Federico. De Galicia. Vou coller un bolígrafo para dibujarlle aquí. Aquí teño. Un error común cando compramos un frutal, sobre todo, porque ten un crecimento moi lento, é unha cousa que nos vai a botar na terra, pois, 10 anos, 20 anos. Entón, vamos alá. No súper hai kéfir de leite de cabra. Bueno, pero bueno, o kéfir que hai no súper non ten nada que ver, nada que ver co sabor do kéfir que fago eu na casa, desde fai 1000 anos. Nada que ver, De feito, comprino a adrede e dixo eu, vou a mirar a que sabe o kéfir. E fun comprar a adrede o kéfir do supermercado. E cando o probín, dixo eu, non noto diferencia ninguna entre un yogur e o kéfir do supermercado. Para min é o mismo. Un yogur batido é o que sabe ese kéfir, porque o meu kéfir non ten nada que ver. Sabe totalmente diferente, pero totalmente diferente, Hola, Nusca, saludos desde Gijón. Hola, María Luisa. Saludos e un bico para Gijón tamén. A ver, voulle a responder a Luís, creo que era, que me preguntaba sobre o seu limoeiro que parecía de plástico porque non lle medraba. Bueno, cando compramos calquera planta, pero sobre todo unha planta que vai a durar anos, que pode ser ornamental, o sea, bonita de adornar, como unha hortensia, imaginádevos que nos vai a botar anos e anos e anos no sitio onde a plantemos, ou un frutal. Non me contestou este chaval, non? Vale. Cando compramos unha cousa que vai a botar moito tempo na terra, ten un cepellón. O cepellón é a terra na que está plantada ca forma da maceta na que o compramos. Bueno, hai moita xente que, se este é o cepellón, esta sería a planta, se é un limoeiro, se é unha hortensia, calquera planta que vai a botar moito tempo na terra, non? Entón, a xente o que fai é facerlle na terra un burato para meter a planta. O sea, fai este burato, mete a planta e cubre de terra, así, hasta aquí. Moi ben, pero iso non está ben feito. Porque, bueno, varias cousas. A terra na que vas a plantar pode estar dura, pode estar moi compacta, pode ser arcillosa, pode ter demasiada pedra, pode ser un terreno que se compacte moito porque non ten, porque a súa composición é como arcillosa ou como se chama, como se fora barro con pedras, e compactase moito. Ou unha terra que ten moito limo, que é moi como plastilina. Pode ser que sexa unha terra ao contrario totalmente, que drene demasiado, que non quede aí nin a agua con que regas. Entón, hai que corrigir eso. Só hai que prevenir. Cando compramos o que sea, que vai a botar na terra moito tempo, e ten este tamaño, o cepellón, recórdovos, é a forma da terra onde están as raíces da maceta que tiña. Ti quítala da maceta, o que está aí é un cepellón. Se o cepellón está moi duro, hai no que descompactar, antes de nada, porque senón iso é como unha esponja. O único que vai a facer é absorber agua continua e vai a estar sempre mollado, co cal vai a frenar o seu crecimento, porque a non ser que sexa unha planta acuática, necesita non estar en continua humedade, como se estuvera metida nun caldeiro de agua, porque as raíces pudren. Despois, se está como espirilado, o sea, que as raíces chegaron á maceta e empezaron a facer o circuito redondo alrededor da maceta, tratando de buscar por onde salir, eso tamén hai que descompactar. Tendes que abrir o cepellón, é super importante. É máis para un frutal ou para unha planta tipo hortensia que vai a botar mínimo 10 anos ali na terra. Bueno, que hai que facer logo entón? Nós temos, se este é o tamaño do cepellón da planta,
temos que facer mínimo, 3 veces o tamaño do cepillón. Mínimo, que nos collera, por exemplo, outro aquí e outro para baixo. Mínimo, iso como mínimo, o sea, que hai que cavar. E iso non vamos a encher que a mesma terra que tiñamos arriba se é unha terra dura. Entón, vamos a mezclar esa terra, podemos ir sacando capala e ila botando nun capacho. E se é moi chea de pedras, idelle quitando algunha pedra, que algunha falle falta, pero se é todo pedras, non. Se é moi arcillosa e se tende a compactar porque está durísima, imaginádevos, se a vos costa cavar capala e co picón e ca lagoña para facer semejante cova, que lle costará ao frutal? O frutal non é como un eucalipto que fura pedras do monte. A planta non é capaz. Entón, se a vos costa traballo, a planta vai a costar moito máis. Vai saber cosificada en un sitio que é demasiado pequeno para ela, non vai a poder medrar. Ao mellor aguanta a vida, pero, como di aquí o noso amigo, vai a quedar como unha planta de plástico. Entón, esta terra, a un capacho, vámola mezclando con outras cousas, cun pouquiño de turba, cun pouquiño de compost, de humus, e se non tes, compras terra da comprada e mezcla ca túa, para que lle sea máis lixeira. Poslle algunhas pedriñas, vas poñendo terra, despois pos o cepellón, e a planta vai a poder expandir as súas raíces sin demasiado problema, porque senón é imposible. Monse, vou conseguir máis. O leite da cabra é meu, da casa. Home, pois iso está genial. Claro, leite de cabra, no meu da casa, teño cabras. O leite que che ensinei era do súper. O sea, o leite de cabra é meu da casa, teño cabras. O leite que che ensinei era do súper era de vaca. Estou falando con outra persona, non, Monse? Pois outra persona máis me falou do leite de cabra, xa me dou conta de ti, que me dixestes que tiñas cabra, e preguntásteme se yo podías botar fresco, o sea, ordeñado e xa o kéfir, acórdome, pero non, estes días faloume outra persona máis que lle botaba leite de cabra do súper, e o leite ese de cabra, porque puñía de cabra, tiña corrector de acidez, que eu non sabía o que era. Xa me dou conta, son des dúas persoas diferentes. Non vos podedes imaginar a cantidad de consultas sobre kéfir que me mandades por privado, Gustaríame que estuveran todas na radio, porque, sabedes cal é o número de teléfono, non? Se non, compoñede número de teléfono en Google. Poñedes número de teléfono Radio Galega, programa a tarde. Esa vos aparece, se non douvolo eu tamén, se vos interesa, poñévolo aquí. Estou encantadísima de chegar ali ao programa. A verdad, mira, chego ali ao programa e dime o director do programa, mi Manusca, mira que che aprecia a xente, hai aquí, pero está o WhatsApp que bota fume, ca cantidade de preguntas. Eu síntome orgullosísima das miñas seguidoras, das persoas que me seguides, porque é unha maneira de mostrar apoio sin gastar cartos, quero dicir, non vos estou pedindo tal, pero é unha maneira de mostrar o vosso apoio e síntome, non sei, pois valorada e querida. Cando chego ali ao programa e vexo tantas preguntas, mola moito. Así que, unha vez máis, a todas as persoas que mandades preguntas, moitísimas gracias. Podedelas mandar calquera día da semana, que a min jardan máis para o jueves. E o jueves, xa sabedes, vou ali ao programa, contesto as que me día tempo a contestar, e despois colgo o programa aquí no meu canal, mentras sea do vosso interés. Cando vexa que non sea do vosso interés, pois deixarei de poñelo, pero mentras a xente vos guste, pois poño, non hai problema. Vamos alá. Nusca, podías facer un Telegram para comprar e vender, regalar ou cambiar sementes ou outras cousas no Telegram? Non hai que poñer número de teléfono. A ver, eu do pelo con que o hidratas? Produto natural ou mercado? Meli, mira, sonche unha persona das menos coidadosas, tanto ca piel como co pelo.
non lle boto nada ao pelo, nada hidratante, pero nada, non lle boto nada. E vou vos dicir unha cousa, vou á piscina municipal, bueno, agora levo unha temporada sin ir por culpa de que estou nunha etapa laboral que teño outras cousas que facer, pero vou casi a diario á piscina, non uso gorro de plástico, o sea, uso gorro de tela. Levo indo á piscina desde que tiña 14 anos, casi todos os días. Hubo temporadas que hasta iba sábados, domingos, lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingos, iba todos os días, o sea, e lavo o pelo no cloro, e lavo o pelo todos os días, e non lle boto nada que compre produtos hidratantes, non lle boto nada, xuro polo que non lle boto nada. Nin á cara, nin pasa arrugas ben vidas son, o sea, eu teño arrugas, empecé a arrugar aquí tamén así o pescozo, sobra-me peleixo aquí, dame igual, o sea, forma parte da vida, a min non me preocupan para nada, pero nada, non me preocupan nada as arrugas, eu vivo ben con elas, teño outras cousas na vida das que me preocupar, nunca usín, nin nunca usarei na miña vida unha crema anti-arrugas, ni moito menos desas de corregir bolsas, ojeras e esas cousas, non. Eu uso máis crema para o dolor de pescozo ou así, que é para coidar a piel. Así que lle botou ao pelo? Eu sei, estou segurísimo ao 100%, porque hai moitísima xente que me preguntades, que lle botas ao pelo para telo tal, que lle botas aos risos, que lle botas... Non, lle boto nada especial, quero dicir. Eu penso que estou segura de que é a alimentación. O sea, como presentes a túa piel, a teu pelo, a teu cara, as túas uñas e todo eso, eu penso que é é da alimentación. Supoño que será eso. Eu vou ter cousas na miña casa como moi pouquiño químico porque compro poucas veces fora da casa, entón pois supoño que será por eso. Eu fui nadadora e tive temporadas de 2 adestramentos diarios. E tamén ten un pero fabuloso, supoño que será un pelo fabuloso. Quero dicir, porque hai xente que pensa que lavar o pelo a diario é malísimo. Que vengan e me lo digan a mí, porque iso é mentira. O sea, outros problemas, ou de salud, ou falta de algunha vitamina, ou que teñas anemia, ou algún medicamento que che fai daño no pelo para curar unha cousa que che lastime por outra. Iso sí, pero que me digan que por lavar o pelo a diario que se che vai a caer, que se che vai... Non, porque eu lavo o pelo a diario. E ás veces vou á piscina pola mañá e depois vou traballar á horta ou monte ou tal e teño que duchar igual antes de ir para descansar. E son 2 veces no día que lavo o pelo e ao día seguinte levanto-me e volvo outra vez para a piscina. O sea que iso de lavar moito o pelo non implica insalubridade no pelo. Mentira, totalmente mentira. Ola, tes colgado sempre, estou esperando a que chegue o jueves para velo. Para velo, para escoitalo, Aurora. Tes que colgalo. Pero só teño colgado, eu colgo sempre o programa da radio, colgo, somos naturales como as frutas da horta. É que, mira, é outra, que son unha persona que me encanta comer as cousas ou máis verdes, do que lle gusta a maioría da xente, e tamén máis crudas do que lle gusta a maioría da xente. Eu son capaz de comer verdura todos os días. A ver, ás veces parece que me aburre e cambio, pero fago un salteado de verduras igualmente. Ou cremas de verduras, ou sopa de verduras, que me encanta, ou como moito puerro, como moita verdura oscura, tomo infusións da miña horta, ahora mesmo estou tomando manzanilla con erva luisa, para as noites é genial, a manzanilla digestiva, ten outros poderes, a erva luisa, pois, antiinflamatoria, relajante, entón tamén me axuda, vedes, a descansar. Mirade que color máis bonito, E tomo así, infusións. Saludos desde la República Dominicana. Excelente en vivo. Hola, Tommy, que tal? Un saludo á República Dominicana. Mira que é lonxe, es lejos. Estáis lejísimos, pero aquí estamos. Haces bien las cremas, no hacen nada, pero nada de nada. Eso va en los genes. No, Noli, non creo tampouco que...
Eu creo que non é só unha cuestión de genes. A genética axuda? Sí, claro, por suposto. Pero é o estilo de vida, Para min, verte saludable vai a depender directamente nun 90 moitos por cento do estilo de vida que leves. Facer deporte, intentar comer sano, descansar ben, manterte activa, física e psicológicamente. Leer, estudiar algo, aínda que sea algo que non che vai a facer falta. Estudia, manter a mente activa, pero non xogando ao training non sei que no teléfono. Escribe, repasa, subraya, memoriza, sale a pasear, fai algún deporte. Eu penso que é máis un estilo de vida que o sea, como leves o teu estilo de vida que é de genes, que tamén pode ser que axude, pero como leves a vida, valo a reflejar. Sempre. As arrugas son síntomas de que viviches, e algunhas, como saen pola felicidade, estou convencida, que ven, que salan. Eu penso como esta muller. Mirade, de feito, púxose en contacto comigo un chaval, e para que vexa se me está vendo ou se algunha de vós o conocedes vós directamente, para que vexades que non é a ver como se chama, espera, se o encontro aí, pois non o encontro. Bueno, púxose comigo, en contacto comigo, un rapaz. Mira, vou non nombrar, porque o prove púxose en contacto comigo porque fan produtos naturales e leo directamente do seu Instagram. Cosmética natural para todas as pieles, duradera e de proximidade. 99,7% tan natural como tu propia piel. O sea, véndeno como moi natural, como produto sostenible, e chámase Herbolario Bio. Bueno, pois esta persona puxose en contacto comigo para me dicir, non, se lle botaba unha man, que me quería mandar un regalo cunha caixiña con cremas, o que vos dixía antes, non? Pois que tiña unha fabulosa crema antiarrugas, e ademais as cremas chamanlle dunha maneira moi chula, que é orballo da noite, o sea, chorima con nombres gallegos, e está moi ben, porque ademais é unha marca gallega pouco conocida de momento, pero con uns nombres moi chulos. Pero claro, tuve que dicir, non rechazar o regalo, porque, a ver, se mo quer mandar, voulle a agradecer, pero non os vou a usar, e moito menos non vou a vender unha cousa que eu non vou a usar. Entón, non sei que me dou, entón tuve que dicir, mira, que deches con, o sea, nin son persona que use cremas para arrugas, nin as vou a usar, as cremas, porque non me molestan, as miñas arrugas non me molestan, entón, pois nada, que non lle quixen o aquel. Entón, pois eso, para que vexades que eu de cremas, cero. As arrugas, benvidas sexan. Eu son como María Dolores Piñeiro García. Efectivamente, todos os días sin ningún acondicionador. Moi ben. Vamos allá, buenas noches, me encantan tus directos. Moi boas noites, Blanca. E dinos, Monse, a alimentación é fundamental para todo o corpo, para todo. Para min é fundamental. Comer sano, comer ben, comer comida que fagas na túa propia casa e escapar no máximo posible de calquera produto que xa compres para comer, a non ser que sea fruta. Pero calquera produto que compres que xa está feito para comer, quito. Quero dicir, podelo cambiar por cousas. Nin para desayuno, nin bollos, nin galletas, nin magdalenas, nin croissants, quero dicir, todo canto podas quitar dai, pois xa vai a ser mellor para a salud. Saludos desde Buenos Aires, teño que marchar, pero non quero irme sin saludar. Moi ben, José Luís Ribeira, un saludiño desde aquí, desde Ribeira, con B. Moitas gracias por estar aquí e gracias por saludarnos e dicirnos hasta a semana. Así que, chao. Vico, hasta a semana.
Saludos desde Suiza. Pedro, que tal? Te escuito sempre que puedo e aprendo muchísimo. Moitísimas gracias, Pedro. Espero que esteas suscrito tamén ao meu canal de YouTube. Iso tamén molaría moito. Ola, boas tardes. Quero facer unha verme composteira e vin na miña horta onde teño o compost esterco na miña casa. Onde teño o compost esterco na miña casa. Esterco e compost non é o mismo, Vin miñocas delgadiñas e todas xuntas. Esas poderían me servir. Posiblemente se esa californiana, pero se tes maneira de mandarme unha foto, eu aseguro ao 100% se son ou non son. As californianas son pequenas delgadiñas e teñen visiblemente aos ollos uns arillos como máis clariños e son máis violetas, son así como un color así máis violeta que as nosas daqui. As nosas poden ser, dependendo do que coman, como grises ou castaño, pero as californianas son como tirando a violeta e teñen uns anillos máis clariños, en violeta clariño ou en blanquiño. Pero se tes como mandarme unha foto por Instagram ou por... eu confirmo, sí que valían. Agora, María Dolores, o compost son residuos naturales que se descompuseron para formar unha especie de terra. O esterco é merda de animales que unha vez que está madurado se pode usar para abonar. O compost non se usa para abonar, úsase para fertilizar. Entón son dúas cousas diferentes, podes chamar na túa casa como queiras, pero que sepas que o esterco é merda de animales e o compost son residuos vegetales de origen animal algúns e tal, que están descompostos, a materia está descomposta e formou como unha especie de terra que é para fertilizar. Ola, Raicho, que tal? Que hora é? Ai, que me masa son menos 5. Bueno, 46:50. Non, sí, claro, aínda faltan un cuarto de hora. Vamos alá, débese comer o que sae do mar, da terra e do árbol. Bueno, Carmen, supós que comemos de todo, pero a xente que non come de todo é tan respetable de que coma o que queira. O sea, pode comer o que sale da árbol ou da terra ou non. Para min é respetable. Eu como de todo, pero como, a ver, se teño que dividir en porcentajes, un 80% son verduras, de todo tipo, verduras, hortalizas, frutas e todo eso. Nusca, que lle podo botar ao limoeiro que está todo negro? E os limóns tamén. E xa lle botei xabón potásico, pero nada. Mira, María José, este aire vai-me a tumbar todo e puxenlle estacas ata o brócoli. Fixestes moi ben, Nieves, porque se o brócoli ás veces estira tanto e ten un tallo aínda moi pequeniño e bota moitas follas, entón con este vento é moi fácil que o banee. Eu tiña ali un romanesco que medrou tanto na parte de arriba e tiña un tallo bastante largiño que puxenlle 2 ladrillos, un a cada lado, onde dá o vento, para axudarlle, porque senón este vento máis seguro que mo tumbara tamén. Fixestes ben poñer de estacas, aínda que sone un pouco, non sei, ridículo, a mellor, para algunha xente, se están moi altos e ven un temporal deste con avisos de vento alerta naranxa, non está de máis axudarlle, para que non tumben. É o que quería contestar. Que lle podo botar ao limoeiro. Bien, este é un María José Prado Rodríguez. As fabas dos 7 anos podense trasplantar? Si, Xuxa, si tes a raíz e o que queres é cambiálas de sitio porque onde están non che gustou ou non lle foi ben, ti podes arrancar a raíz e trasplantala. Ahora mismo xa poderías trasplantar. Conta que é unha planta que nace da súa propia raíz, o sea, que volve a rebrotar ano tras ano da súa propia raíz. Chega a facer un tubérculo tan grande como un boniato, o sea, chega a ter unhas raíces tremendas, pero tremendas. Entón, conta que como é unha planta que a súa vitalidade sale da raíz, onde a vayas a trasplantar non pode ser un sitio encharcado de agua, que vai a estar encharcado ahora desde agora hasta marzo, porque senón vai a morrer, a raíz pudre, a raíz necesita nutrirse e se está en agua que non é acuática, vai a morrer. Entón, cambias cando queiras, agora podelas cambiar, pero ten en conta que non estean en un sitio moi encharcado. E agora vou a contestar aquí a María José Prado, porque me parece
Los dedos igualaditos. Cheguín tarde, porque eu xa... Mira, 221 personas mirándonos, estamos aquí, 214 me gustas, 215, veña, se chegades a 221, saco unha foto. Non me olvido do limoeiro, que vos vou a contestar a esa pregunta, porque é algo que dudades moita xente, o sea, sei o que é, vou volo a dicir. Dadelle aos dedos ao me gusta, os que faltades por darlle. Non lle deades outra vez os que se lle destedes, porque senón quitádelo. É como se encendes unha luz e a apagas no mesmo sitio. Se lle das 2 veces, encéndela e apágala. 220, faltame un, 226 de repente. Non pode ser 230. En menos de un segundo isto cambiou moitísimo. Ai, Dios mío, a ver, vou a sacar a foto. Non hai maneira, 230 me gusta, 220 personas mirando. A ver, agora marcharonme 4 personas por... Ai, bueno, gracias por darlle ao me gusta, porque é importante para min, para o canal e para o bo rendimento dos meus vídeos, sin que vos coste nada, 234 horas. 200... Ai, que estabades aí despistadas, que se vos olvidaba darlle ao me gusta, porfa, non se vos olvide, home, dadelle sempre. Bueno, vou a contestar a esta rapaza que me preguntou. Reciente sigo, tus vídeos son bien ir a YouTube y tus vídeos son bonitos. Gracias, Mariana, Valentina. Gracias. Por que o limoeiro está negro e incluso os limóns están negros? Vou ter que facer un resumen. Bueno, ainda me quedan 10 minutos, dame tempo a non facer un resumen. Pero é moi, o sea, idesvos a dar conta. Cando chega a primavera, en todo o proceso do verán, os frutales, sobre todo naranxeiros, limoeiros, pero masanseiros tamén, botan brotes novos, poden ser chupóns, dos que nacen das ramas principales gordas e de repente nace un chupón, ou poden ser brotes novos na punta de arriba. Eses brotes, deixademe beber, que se me seca a gorxa. Nos embogamos escuchando e se nos olvida. Vamos cos limoeiros. Limoeiros naranxeiros e tal, botan os brotes novos. Que pasa? Que os pulgóns son un tipo de bichos que non teñen unhas mandíbulas moi fuertes, moi potentes, pero si son moi productivos á hora de reproducirse. Entón, o que fan, como non teñen unhas mandíbulas moi potentes, e do que se alimentan é exclusivamente da salvia que recorre unha planta por dentro. O sea, fan o mesmo que faría un mosquito en nós. Un mosquito chega, póusase, clávanos o seu aguillón, busca un vaso sanguíneo e chupa sangre. Bueno, pois o mesmo fan os pulgóns, pero en unha planta bella ou no tronco duro e leñoso de un árbol non son capaces porque non teñen uns dentes como o mosquito, unhas mandíbulas fuertes. Entón, esperan a que o árbol bote os brotes novos. E neses brotes tiernos sí que son capaces a anclarse e a succionar a salvia dos árboles, que precisamente nos brotes novos é onde está como máis activa a salvia. Para eles é como un mel, é exquisito. Entón, aí danse genial, os pulgóns están aí, reprodúcense, outra generación, temos problema de pulgóns e temolo que atallar. Entón, ese pulgón ten un sistema digestivo máis lixeiro que o noso, digamos, non? Entón, así como comen, cajan, o sea, fan caca enseguida. E o que fan é excretar como se fora unha gotiña de un líquido que é como se fora un mel. O sea, para as formigas, o que cajan os pulgóns, que é como unha boliña de agua, como un gel, como unha boliña, eso para as formigas é
maravilloso, está riquísimo. Non sei se o sabíades, pero as formigas son capaces a transportar unha gota de agua. Elas collena e son capaces de transportala. Bueno, de feito, non só o comen o que excretan os pulgóns, sino que tamén o transportan. Por iso, onde hai pulgón, hai formigas. As formigas non van comer os brotes novos dos árboles, van comer a caca dos pulgóns. Vale. Que pasa ca caca que non comen as formigas? Pois os pulgóns cajan e cae en todo o árbol, e na fruta que se está formando, queda aí. E como vos dixen, iso é como se fora un melaso, unha especie de un melaso, non? Porque xa a salvia tamén, e contén azúcares, e queda pousado nas follas da planta. Pasa todo o verán, e hai un hongo, que se chama negrilla, que aliméntase dese melaso. O sea, prolifera cando empeza a chegar o otoño. Por que? Porque todos os hongos, sean os que teñamos nós ou os que teñen as plantas, as mellores condicións para que se dean ben, para que sobrevivan e para que se reproduzan, son humedad alta, cunha humedad moi alta, un 70, 80, un 90% de humedad, e unha temperatura superior, dependendo do bicho, pero superior, non sei, a 15 grados, das 8 a 20 grados, non? Aí o hongo dase de maravilla. Que pasa no otoño? Non fai aínda o suficiente frío, entón as condicións climatológicas para que os hongos se reproduzan son geniales. Este hongo, por que ataca no otoño? Porque esta compañeira que me preguntou tiña o limoeiro todo negro no otoño. Por que? Porque na primavera non hai tanto pulgón nos árboles, non hai melaso. Entón, na primavera non se reproduce tanto ese hongo negro que mancha as follas e que mancha os frutos. Por que? Porque non ten melaso para reproducirse. Por iso, aproveitase do melaso que cajaron durante todo o verán os pulgóns e reprodúcese máis no otoño. Quero que sepades que é un hongo que, por exemplo, ti colles unha masán. Agora hai moitas masáns, vou escoller unha masán, Non é o mellor caso porque eu non tuve moitos pulgóns, pero ides a encontraros as masáns, vedes esta manchiña negra? Esta mancha negra é o hongo ese, Nós podémolo comer, non nos vai a facer nada. Feito, eu non sabía que era un hongo hasta non fai moitos anos, eu comía, non se me ocurría. O sea, é unha cousa meramente estética. Que pasa? Que para quitarlo hai que frotar. E se lle botas un pouco sabón, dá moito mellor. Vedes? Que queda limpiño. Bueno, se frotas máis, cun estropajo, mirade a mancha. Pois é este hongo, non? É un problema estético se queres vender o fruto, porque costa limpialo, habería que frotar, non é botarlle o xabón e xa lle cae el solo. Cando empeza a ser un problema máis alado estético, co que lle pasa a esta persona, esta chavala que nos preguntou, que as follas, se teñen demasiada negrilla, demasiada, e as follas están negras totalmente por arriba, non son capaces de facer ben a fotosíntesis. E os limoeiros e os naranxeiros, a súa folla é perenne. Non é que lle caia esa folla e po ano xa saca outras novas. Vai a seguir sendo a mesma folla. Entón, se ten un problema de que non fai a fotosíntesis, o árbol, para morrer vai a costar moito, moito, pero pode chegar a dañalo de tal maneira que se non fai a fotosíntesis, deixa de alimentarse, deixa de medrar, empeza a ter os frutos cativos, pero é como unha serie de catastróficas desdichas. Non é que teñas o árbol negro e digas, teño un hongo, teño que tratar o hongo. Empeza máis atrás. Empeza a tratar o pulgón na primavera, porque o problema foi do pulgón. O pulgón caja, o melaso queda nas follas, o hongo reprodúcese cando hai humedad, calor e hai mel para comer, o melaso ese vais a reproducir nas follas e non vai a facer a fotosíntesis. Como solucionalo? Empezamos desde atrás, eliminando o pulgón.
E despois, xabón potásico, porque é a única maneira de eliminar, porque é como se fora un hongo como grasiento. Non te vas a poñer a limpar as follas do limoeiro unha por unha con un trapo con xabón, o sea, non é fiable, non é enviable. Pero o xabón potásico, ben concentrado, deixo actuar e despois quítallo ca manqueira, un pouquiño con forza, sabes? Como se lle pasaras un trapo, pero ca manqueira. Entón, pois, esas son as 8. Entón, pois, desa maneira vas, pero xa vos digo, a maioría dos problemas que temos nunha horta, hai que tratar de evitalos, non de enfrentarte a eles. E este, por exemplo, é fácil de evitar. A ver, vale evitar ao 100%? É casi imposible, porque sempre vas a ter algo. O que non pode ser deixalo ir hasta tal, non, porque o pulgón fai mal 5 ou 6 meses despois de ter o problema. Bueno, pois, miña querida Xentiña, boa semana, moi boa semana para todos. Chao, Nusca. Ola, cheguei tarde, pero estou aquí. Elena, xa que chegastes, dalle ao me gusta, benvidas esas. Dentro dun pouco xa o teño subido, por se o queres ver o directo, que se falaron cousas interesantes. Dadelle ao like antes de marchar, porfa, please, que hoxe superamos os me gusta a xente. Bueno, porque a xente vai e vense, que cando vexo as estadísticas, María José, insisto, si insiste que o xabón potásico é ben concentrado, pero depois non o deixes quedar, que pode facer daño, vale, quítallo depois que manqueira. Anuska, el vídeo con tu mami. Gracias. Igual fajo hasta o xoves, podese facer máis de unha pregunta. Claro, podes mandar 500 preguntas. Mandas en diferentes mensajes, o sea, mandas un WhatsApp, depois mandas outro WhatsApp, porque cando me fan unhas preguntas moi largas, non, sabedes como é na radio, están ali os colaboradores, os presentadores e o director, e eles fan a pregunta, e se ten demasiadas cuestións, apartamentos, bloqueame. E non sei cal era esa outra pregunta, esa pasamos á seguinte. Entón, en bloques separados estaría genial. Manda as preguntas que queiras. Podes mandar con foto, podes mandar audio, e non teñen que ser preguntas. Javier, vémonos este xoves, pode ser tamén un mensaje que queiras mandar ou así. Podes mandar o que queiras á radio. Xa eles fan filtro, porque non sei se mandarán cousas non deseables, pero xa fan eles filtro. Buenas noches, mi querida Nusquiña, un placer escucharte e verte como sempre. Querida Mar, o mismo digo, tamén estou encantada de estar aquí. Vémonos o jueves, Mercé. O jueves estaremos ali. Boa semana, 264 me gustas. Sí, 264, moi ben. Oxe, cheguei a tempo para verte, encántame o ben que te explicas, graciñas por tantas cousas que aprendemos contigo. Viquiños desde Santiago. Lourdes, encantada de saludarte, pero é un saludo de despedida, porque xa acaba aquí o directo agora. Entón, pois nada, miña querida Xentiña, como vos dixo sempre, vémonos o próximo domingo, o jueves escoitámonos na radio, e nada, que non caia en saco roto, coidádevos, portádevos ben, e ante todo sempre persoas moi felices, intentade ser felices.